No programa de hoxe veremos se realmente vos gusta o Nadal. Nas miñas curiosidades, tradicións do mundo. En Abre o telón teremos un conto e logo a canción Miña abuela Manuela. O reto de hoxe, Caixa Challenge. E remataremos cunha actuación musical de Overwhelmed. Hola a todos e todas e benvidos a Ponte Somos TV. Primeiro que todo imos presentarnos. Somos Michi e Pablo. E Ravi, todos os días vos esquecedes de mí. e hoxe saímos á rúa a facer algo diferente. 3, 2, 1, dentro vídeo. Saímos á rúa para preguntarlle a xente sobre o Nadal. Empezamos! Gustache o Nadal? A mí sí, moito. Encántame. Gusta vos o Nadal? Sí, claro, a mí mucho. Sí, a mí gustame moito. Sí, moito. Sí, claro. Te gusta a Navidad? Sí. Sí, gústame. Que é o que máis te gusta do Nadal? Pois o ambiente, estar coa familia, os regalos, por suposto. O frío tamén me gusta, así que todo o que leva a Navidad. As lucecillas, os adornos, todo en general. Encántame, non sei, o espírito. Que la gente sea un poco más. Pues a mí todo en general. Las fiestas, las reuniones con la gente. O ambiente, parece que todo o mundo está máis contento. Papá Noel. Ver a alegría dos nenos, os nenos na casa e super divertidos esperando regalos. Como definirías que é o espírito do Nadal? El espíritu de la Navidad. Reunirse con la familia y compartir. Pois non sería capaz de definilo. Sei o que sinto, pero non sería capaz de definilo. Positivo. Non se me ocorre outra forma. Alegría. Pois é un espírito de ilusión, sobre todo para os rapaces pequenos. O Nadal incita moito a valorar máis as persoas que se ten ao redor. Non sei, como, ai, o Nadal. Todo o mundo está contento. Joder, non sei, o ambiente que hai. Ya viene en sí, ya te sale solo. Pois levarse ben con todos, respeto e ter regalos. Se puderas pedir un desexo, cal sería? Que se acabara o virus. Sí, eu tamén, que se acabara o virus. Pois que desaparecera o coronavirus. Eu penso mesmo tamén, que desapareza esta pandemia. Bueno, pois que todo voltara á normalidade e poder pasar tempo coa familia como outros anos. O mesmo a paz mundial. Pois está guai. Aprobar todas as asignaturas en todo o curso. Que acabase o coronavirus xa. Por favor, que quero festa. Paz e saúde para todo o mundo, sí. Saúde e paz para todo o mundo, sí. Mentras estemos todos máis ou menos ben e estemos coas cousas que nos fan felices, pois eu son feliz, así que non teño ningún así especial. Aínda que estemos lonxe, recordarnos que nos queremos e hai outros medios que nos permiten estar cerca deles, aínda que sexa en liña. Empezamos coa sección semanal. Pero antes, a sección de Ravi. Hola, xogues. Hoxe vou vos contar algunha tradición máis de Nadal. A ver que pensades delas. Pero antes de comezar, sabíades que o que nos facemos noutra festa do ano algúns países fan no Nadal? A ver se averiguades de que festa estou a falar. Vou vos poñer algúns exemplos. Por exemplo, en Ucrania, as súas árboles de Nadal están repletas de adornos feitos con telas de araña, porque así din que atrae a boa sorte. Sen embargo, en Polonia ou Alemania, a boa sorte tamén atrae toparse cunha tela de araña. Pero en Grecia, a costume que teñen é de manter unha fogueira encendida durante todo o Nadal para alonxar os malos espíritus. Que cousas, verdade? A min dame un pouco de medo as arañas, pero polo menos co fogo estaremos ben quentiños. Xa sabedes a que festa me refería? Pois nos isto de poñer telas de araña e prender fogueiras o facemos máis en Samaín. Vedes que cousas máis distintas se fan entre países? E agora, sí que sí, empezamos coa sección semanal. Estades preparados para a sección especial? Especial? Como que especial?
Pero parece mentira, Pablo, que aínda non o sepas. Todos os domingos toca especial Ponte Xogos. Encántame, pero que iso de especial? Pois especial quere dicir que todos os domingos teremos unha sección para que os xogues podan ver na casa. Así que... 3, 2, 1, dentro vídeo! Por que hai tantas pedras no fondo dos ríos? Un bo día, dasou, o neno foi á pradaría a buscar palla pro teito da súa cabaña. Como a herba estaba moi alta, non viu que unha pedra que estaba ali tan tranquila raspou o seu pé. Dasou deu un berro tan grande que se escoitou en toda a sabana. Todos os animais alertados saíron correndo para ver o que sucedía. Na carreira, o elefante pisou o sapo que corría diante del. O sapo ouveou de dor tanto, que chocou contra unha nube. A nube asustouse moito e deixou escapar unha forte choiva sobre a terra. Tanto chovía e a terra tan enchoupada estaba que até os termites que vivían dentro dela saíron dos seus tocos. O ver saír os termites, unha galiña e os seus pitos decidiron darse un festín con eles. Entón, un dos soldados termites mordeu un dos poliños. «Mamá, mamá, mordeume un termite!» A nai galiña enfadada respondeu: «Oia, por que mordeu vostede o meu fillo?» «E por que queren vostedes devorarnos a todas?» respondeu o soldado termite. «Pois, porque saíran das súas casas, poñéndose en perigo», respondeu a galiña. «E como quere vostede que quedemos nas nosas casas se con tanta choiva se están inundando?» dixo o termite mirando o ceo. A nube, sentíndose acusada, reaccionou e dixo: «Díganme vostedes, quen non se asustaría se un sapo feo e co súa áspera pel lle caese enriba dando berros?» O sapo, ofendido, repuxo: «E que ser vivo é capaz de soportar a pisada dun elefante? Doeume tanto que saltei ouveando e fun caer sobre vostede, sen poder evitalo». O elefante excusouse co sapo: «Non puiden evitar pisalo, señor sapo. Corría desbocado, porque escoitei o berro de dor de Dasau, o neno. Perdóeme, non era miña intención facerlle dano». Entón, falou o raparigo: «Como ia eu reter un berro se me golpeei con forza con esta pedra traizoeira? Acaso credes que a súa rugosa e durísima pel non magoa?» De maneira que todos se volveron cara a pedra, que dixo: «Eu só son unha pedra e non teño nada que dicir. Lévenme até o río e déixenme tranquila». E así fixeron. É por isto que dende entón os fondos dos ríos están cheos de pedras. Miña abuela
miña abuela. Miña abuela Manuela, miña abuela Manuela. Non hai outra como ela, non hai outra como ela. Ten un moño moi redondo, cun burato moi moi fondo. Leva grandes anteollos, onde bailan os seus ollos. Ten un moño moi redondo, cun burato moi moi fondo. Leva grandes anteollos, onde bailan os seus ollos. Miña abuela Manuela, miña abuela Manuela. Non hai outra como ela, non hai outra como ela. Con burato na chaqueta, que parecen volvoretas. Sempre un pano na súa man, por se te tes que asoar. Con burato na chaqueta, que parecen volvoretas. Sempre un pano na súa man, por se te tes que asoar. Miña abuela Manuela, miña abuela Manuela. Non hai outra como ela, non hai outra como ela. Ven pa' acá que se vou limpar os mocos, ¿no? Grande peto no manguil, dos que saca cousas mil. Dúas medias de colores, dúas pernas, dúas flores. Grande peto no manguil, dos que saca cousas mil. Dúas medias de colores, dúas pernas, dúas flores. Miña abuela Manuela, miña abuela Manuela. Non hai outra como ela, non hai outra como ela. Manuelas, Lolas, Pepas son Cristinas, Amoas, todas, todas son divinas. Manuelas, Lolas, Pepas son Cristinas, Amoas, todas, todas son divinas. E os avós, que? Meu avó tamén, que me gusta estar con él, e pasámolo moi ben. Serrano, ven, ala a comer. Ala, mira merendar. Rosalía, ven aquí. Mira, pasa que vai frío, e non podemos andar ao frío. Si non os oídos doenche. E despois que vente. Vente, que te che fría a comida. Veña, ala, para non te poñer mal día. Vile, ven. Pois me leva unha chaqueta que faz moito frío. Miña abuela Manuela, miña abuela Manuela. Non hai outra como ela, non hai outra como ela. Miña abuela Manuela, miña abuela Manuela. Non hai outra como ela, non hai outra como ela. Miña abuela Manuela, miña abuela Manuela. Non hai outra como ela, non hai outra como ela. Encantoume abre o telón. Pois estate atento o domingo que ven. Pero esperade, que aínda falta mellor do día, os retos. A ver. Tocará hoxe. Ose toca... Caixa Challenge. Rabi, e que é a Caixa Challenge? Pois mira, consiste en lo seguinte. Para o seguinte reto necesitaremos unha caixa e varios elementos que colocaremos dentro delas en que o noso compañeiro ou compañeira os besa. Para descubrilo deberá meter a man, tocalo e intentar adiviñar cal é o obxeto. Vale, Pablo, vas a empezar ti co reto, ok? Vale, pero primeiro que todo imos desinfectarnos as mans, porque aunque sexamos convivintes e irmáns, mellor previr que curar. Vas a empezar ti a adiviñar os obxetos, así que tapa os ollos. Ala. Vouche apoiar o primeiro obxeto. Xa está. Uf. Non morderá, non? Non. Ai, cuidado. Sen medo, sen medo. Que pensas que é? É un silbato. Oh, vale. O primeiro foi moi fácil. 1-0. Vale, veña, tócache. Me asustes.
Un susto. Non hai nada. Sí que hai. Non hai. Mira ao fondo. Vale, é redondo. É como unha cera. É unha cera de cor? Non. Ai, non, é un pegamento. Pablo Jaña, Pablo Jaña. Vale, veña, tócache. Tapa os ollos. Sin medo. Tes unha cara, das un medo. Está mollado. Que pensas que pode ser? Cheira a colonia. Cheira rico. É unha toallita. É unha toallita. Sí, jolín. Que será? Serán... Xa o sei. Que? Bueno, non estou segura. Pero penso que é plastilina. É plastilina. Toma! Chegas a adiviñar o color é un punto extra, Sí, claro, veña, tócache. Que é isto? É un pouco máis complicado agora. Pero aquí hai máis de un obxecto. No. Ui. É un cargador de... Uf, non. Non sei. A ver, hai un cable e un enchufe, é un cargador. Seguro. Sí, 100%. Ul... Non é un cargador. Adiviñaste outra vez. Listo. Vale. Non hai nada outra vez. Xa sei, unha esponxa. Non sei, veña, tócache, xa está. Que? Non o sabes? É unha venda de crepé. Ole, jolín. Veña, última. Última. E a máis importante. Os xogues van flipar. A ver. Listo. Que pases. Non. Vexoche a cara. Xa sei por onde van os tiros. Por qué? Porque, vale, é líquido, está frío, Eh? pero non é como o gel hidroalcohólico. É que? ¡Pintura! Pablo. Veña, xa. Sen medo. ¡É crema! Ti sí que miraches. Pero jañei. Bueno, non sei, imos xa que rematar con isto que ao final ímonos enfadar. En definitiva, Pablo Eu gañei. jaño reto. Foi Michi. Pablo. Michi. E vos que decides, Xoggers? Mi Michi, isto de non saber o que hai dentro da caixa daba un medo. É que a ti dache medo calquera cousa. Bueno, imos deixar de falar de min que temos que despedir o programa. E ata aquí o día de hoxe, Xoggers. Lembrade seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Pontexogos. Isto e moito máis nas nosas redes sociais. Lembrade que mañá estamos aquí en Pontexogos TV.